e calzados que imos recibir o 25 de decembro. Si me deixan, podo continuar. Roberto. Un clásico. A roupa interior é un dos agasallos estreladas festas, pero sí que é certo que hai máis socios. Precios. Moi boas, non estará buscando agasallos de Nadal? Aí seguramente que sí. Claro que sí, baratos. Ah, claro, pois é unha parte boa, non? Sí. Vos notades que a xente ven e pregúntavos por cousas que despois vai a empregar para agasallar en Nadal, non? Sí. Primero preguntan los precios, miran lo que hay, la calidad. Se compran é para eles, porque saben que non lle van regalar o que lle gusta, van a regalar unhas zapatillas. Los fuertes son los pijamas, camisones y batas. Bueno, y nosotros tenemos ahí un mandilón también. Un mandilón parece que mandas a xente a traballar. Bueno, no. Como agasallo. No compran para ellas, para el... Chaquetas, jerseis, zapatillas, calcetins. Mirade que cousa bonita, idesme decir que isto para un agasallo non vai xenial, agora un pixama quentiño para o Nadal, era millor ben, pois, unha cousiña así que era máis xeitora. Eu que teño é para señora. E os maridos non están, hai un alegato para que veñan os maridos comprar aquí algo. Claro, pero que veñan con carta. Carto sempre. Sempre carta. Culle aí se te están chamando. Tarjetas de crédito, cu que queira. Cuqui queira, un Bizum, aquí modernidades todas con tal de que pague. Non, con tal de que haxa cartas, eso. O carto estáse movendo por aquí. Dunhas mans a outras pasa. José, agora que chegan estas datas de Nadal, o momento dos agasallos, que é o que ti sempre quixeches que che regalase? A mí sempre me regalaron... Todo che gustou? Eu sempre. Home, pois eu se traio unha BMW non pasa nada. Pois sí, viaxes. Un viaxe a Viena, a ir ver a Sinfónica de Viena a Viena. É algo que ti dixeras, en que momento me agasallaches con isto, alma de cántaro, que non me gusta nada? Non se poden odiar os regalos de Navidad. Todo fai servicio. Aí douche razón. Hasta cando che dan o típico isto, unhas zapatillas de casa, sempre fan falta. Pois se me regalaran un mandil. Eso sí que non, non? Mandamos o mandil cando a persona que o regalou a freír espárragos. Ese os compro eu. No, a min os regalos gustame todos. Casi todos os anos me regalaban pois masaje para afeitarme, desodorante, pero o tan mal eu. Como pa... Oye, Non che sentou moi ben, non me sentou porque teña un ano e outro ano e outro ano. Se decías, isto é unha indirecta. Unha indirecta, habrá que apañarse algo máis. É para min? Vaya, wow, que ilusión. A ver. Ah, que ben, xusto o que quería. Moitas grazas, sí. Pois é unha reacción que se pode ver perfectamente estes días no Nadal, aínda que hai algúns que nos fai ilusión que nos agasallen calcetís. Imos de preguntar a Ana Herbes que o que máis vendes ti pois no negocio, na mercería. Pois para estas festas o que máis calcetins, Claro. pixamas, batas, roupa interior tamén, moita roupa interior, Aí xa entramos en calzoncillos, outra liga, sí, non? pero tamén. Igual se nota tamén nas vendas que non veu moito frío aínda. Nada, bueno, esta fin de semana foi a primeira fin de semana que Sí, fixo pero ahora xa non fai frío, mira hoxe. Xa non fai frío. Hoxe marcaba ata 14-15 graus, Sí, sí, pero bueno, creo que xa baixan outra vez, que queremos os comerciantes, queremos que faga frío. Claro, que faga frío cando ten que facelo, que faga calor cando ten que facelo. E cando fai frío no inverno a xente mételle máis pixama, non máis dese de felpa, Móvese dese máis, abrigoso. efectivamente, sí, sí. Calcetins de abrigo, non? Calcetins aí gorditos de lana, de E estar de deseños descansos. chulísimos, que non é nada dun agasallo aburrido nin nada, porque hainos Hai cousas para todos os estilos, non? Según dos sexas, bueno, pois... cos dedicos, Mira, así este para... parece unha fantasía, como unha luva, pero en calcetín. Sí, efectivamente, para os ten os dediños. dedos. E Pero estes, eses son mirade que bonitos, chulos. pero cómodos non son eses calcetins. Pero como sabes cal vai en cada dedo? Pois mira, O o dedo meiniño é no gordo, pequeno, claro. e o gordillo é no... Xa ben... Sí. Pregunta. Di Roberto Vilar que non hai tallas nos calcetís. Sí, sí que Hai hai talla, tallas. pero... Home, isto non foi grosso modo. o do puño este de ir a meter así o puño para saber exactamente No. a talla. Así Isto sempre que- se fixo, iso. Así, Que como dices? se mide, sí, sí. Así como sabes, sí. Cuidado que me van a facer daño, Mira, Es que No, no, párate, que eu estou a primeira vez que estou. Oye, sí. ata a punta. E ten que rodear o o pé. puño. Pero sí, sí, funciona. Que sí que funciona, Pero que terá que ver o tamaño da man co tamaño do pé? Parece que sí, que está Home, ben sellado. A man co pé? Parece que sí.
Isto facíano as nais e as aboas, elas saben disto moito, Vale. Robert. O sea, ese non se serviría. Pero bueno, de todos En teoría, modos... no. Quedaríalle pequeno, claro. De todos Probaron. modos, sí hai tallas de calcetín. Hai talla, pero hai uns que única. poñen da 40 a 48. No, pero normalmente os de muller son do 35 ao 39 ou 40, dos de home son de 39 a 45 e despois hai talla de 45 a 48, porque hai xente que calza un 46, un 47 e tamén hai calcetíns para eles. Vale. A mí gusta o calcetín que non che apreta a goma, pero que non che caia tampouco. Que Efectivamente. eso non se dá Sí, topado, xente tamén, Non se dá topado sí, eso, porque hai, mira, hai opcións de sin goma, por exemplo, que suxeita, pero non ten goma. Non apreta. Que non ten goma, eso algo ten. Isto non ten nada de goma. No, No. E despois, isto é iso como non os cae? coches. No, Non- iso non non vai cae. Este cae seguro, No, e despois é como os coches. Cantas máis extras teña, máis encarece. Sabedes Ah, o bueno, que claro. o que máis encarece un calcetín? Os puños para que non apreten e esta costura de aquí en baixo para que sea plana. Non me digas, unha costuriña dai. Esta costura, nun calcetín barato, esta costura é moi gorda e molesta. É molesta, é verdade. E cando o Sí, sí. calcetín é bo, a costura é plana e non molesta. Mira, aí tamén se ve a... Aí podemos cuidado ese detalle. truquiños para ver quen aforrou no Cuidado, porque a agasallo. mí me molesta moitas veces eso aí debaixo dos pois dedos. eso é, pois, desas cousas que, por que este calcetín é máis caro que aquel? Porque Claro. ese calcetín cuida esos detalles. Non se pode ir ao A ver barato, se sabemos a resposta a este por qué, que estamos vendo unha señora no público. Podes vir para aquí, por favor? É como que vai ao sorteo da lotería cos décimos, non? Ah, sí? É que- Sí, sí, Pois sí, se la sí. ven, non ¿Cómo lle te falta llamas? un, Sí, señor. Y traes. Pa aquí, pícate. Trago calcetís. Pensei que caía, Falan de Eu calcetís. dixen, eu cae, señor. E eu Sale trago o Dios ahora mismo. Trago calcetís. Cas pinzas da roupa aquí postos. Claro, claro, porque... Hai nos de todas as tallas. Este ten un pouco de bola, Pilar? Sí, porque... Este xa ten vida, claro, xa ha vivido. Este xa tuvo pés. Xa tivo pés. Pero, xa. a ver, o calcetín de que material ten que ser? Depende como ti o queiras. No, no, ti, cal é o bo? eres friolero, ten que ser de lana. No, pero de la, no. Eso é lana. Isto é lana. Iso é Eso é lana, claro. Amigo. Non ten por que... é Este que- xa son caros, claro. Canto valerá este calcetín? Claro, é un calcetín que ronda os 12, 13 euros. Os dous. Sí. Bueno, me trae dous, pasa? Tamén hai que valoralo. Era o que che decía, hai que pensar que como un coche, cantas máis extras lle vas poñendo, Claro. máis caro é. Pero máis calidade ten o produto tamén. efectivamente. Pero de la podes sudar o pé, xa moito No, calor. porque si é natural, non ala é un transpira. tecido natural e Claro, transpira. transpira. Hai xente Perdóname, que Ane, non que quere me está la... pedindo a directora unha recomendación para Pilar. Eu recomendaríalle un tendal, pero non sei. No, isto é para regalar, porque, a ver, normalmente se están, sempre perdes algún, sabes? Entonces, dixen, pues, hai Estos que son ver... pares soltos. Sí, bueno, algún a mellor trae por aí a No, mira, este está emparellado, sí. Sí, pero bueno. Normalmente son de estreno, Solo este que tuvo Home, pés aínda. de estreno Pero- ese non non. parece. Ti que queres saber? Un bo calcetín para agasallar, para encargarlle os Reis Magos ou a Papá Noel? Claro, porque eu só teño estes, eu non sei... A ver, a min dixéronme que se tras un calcetín de cada color, pois é bon para espantar as meigas. A min eso encanta, Ai, que dá porque boa así vendo dous pares. Entonces, claro, eu Claro. dixen, no, dixen ao meu marido, ti levas un calcetín de cada color, eu tamén, e vou levar un calcetín de cada color, non vai a ser que a velas ailas, Home, polo Ti estás menos protexida, me protegida, Sí, señor. exactamente, non máis. Sí, señor. Moi ben, pois un aplauso para a vosa veciña. Claro. Gracias, Pilar. E ademais dalle así colorido, Dicía Ana que para ela moito mellor esta tendencia porque así vai vendendo de Claro, dous en vendo dous dous pares, pares. non? Vai tendo máis variedades. Isto como se colgaba no tendal? Por aquí ou por aquí? Eu sempre pola punta, non pola goma. Por aquí, non? Sí. ¿Así? Porque ademais, inda que quede marca, non se ve. Porque queda tapado polo zapato. Eu que Arriba fago pode poñerlle así, marcar. na chisme listo. Claro. Eu tamén fago así, Eu a é certo verdade. que meto toda a secadora e que doblo e xa non entendo nada. Son moito máis Tamén práctica. Os calcetíns hai que pasarlles o ferro. No. Eu non o fago. Bueno, eu non. Eu tampouco, pero teño un debate na casa. Despois como empaquetalos? Unha vez que os lavas. Aí hai debate, Porque hai xente que lle fai así e meteos así todo. Eu fago así. Ai, Pero non, hai eu non xente... ben. Ti como fas? Eu fago, a ver, Mira. o que pasa é que non Eu están unha vez que aquí. os uso, volvo a empaquetar así. Un tac, metido. Eu fago así, mira. A ver se con isto podo porque ten aquí o cartón. Eu fago así, e ao chegar aquí, Eu fago así tamén. fago así. Entón queda ben e é bonito, e é bonito. polo así É ou bonito polo eso. así. E cal é a diferencia Bueno, queda de mellor darlle a volta empaquetado. a todo sin ter que plegalo antes?
Bueno, porque queda como despois para organizalo na cómoda, queda máis E non están tan ordeadiño. arrugados tampouco, Bueno, están son máis costumes, cuidados, pero... sí. non sei. E ao final colles a costume facelo así. Sí, falo mecánicamente, que non tardas. efectivamente. Pim, pam, pum, e xa estaría. Pois estivemos falando moito dos calcetins, porque é certo que un dos agasallos estrela neste Nadal, igual que en todos, pero antes falábamos tamén de pixamas quentiños, de batas de casa destas amorosiñas, porque na casa tamén hai que estar elegantes, confortables, espectaculares, mira. Isto é unha bata espectacular, se te queres quedar unhas noites no hospital con alguén familiar ou algo, isto é espectacular. Pídecho o Sergas xa, para ir ao hospital. Sí, obligatoriamente, non? E esta hora metecho o pijama este que che ve o cu por detrás. Entón, tú meteste por aquí, o do suero, e venga. E xa estás. E a facer kilómetros polo pasillo. Este é abrigosa, É unha pasada, é moi cariñosa, ten un tecido moi... E é bonita, é elegante. Que material é? Coralina. Coralina. Imos ver se vos parece cales son as tendencias en materiais, en cores, en texturas, en patróns para este Nadal, porque temos unhas modelos de excepción que recibimos xa mesmo con forte aplauso, iso sí. Aquí temos a primeira. Mira, vemos unha bata quentiña e con capucha, que isto é un plus, Ana. Hai a moita xente que lle gusta a capucha, porque di que así no sofá que se tapa. A ver onde para. Claro. Esa é a bata que vai a xogo con este Que pixama. temos o pixama ao xogo e todo, que maravilla. Aquí temos unha bata estilo trenca, poderíamos dicir. Preciosa. Non sabes, que chulería, bueno, que estilo, madre mía. Con isto estás na casa ou se tens que sair a horta ou o que sexa. Ti sabes que vendemos batas así para xente para sair a casa? ¿Ves? E o vermello. Bueno, esta podría valer de abrigo incluso, ¿no? Sí, completamente, que son súper bonitas y teñen uns tecidos tan gordos que como que viste. Para cabaleiro tiramos de tecidos máis clásicos. Este gris marengo. Estila, Pero Y si desfila ben. Queda ya algo pequena, pode ser. ¿Cómo? Queda ya algo pequena. Vaya estilazo, E como te fixecho coxo, que maravilla, A ver, Roberto. Moi ben, Veña. Aí está. Un estampado... Non é a primeira vez que desfila, É diversante. Desfila para sempre de Boris Izaguirre, que vai con os brazos así. Non é atrevida, pero non é clásica. É certo, ten un toque clásico, pero tamén ten un toque un poquinho máis Apertura por diante, actual. isto onde ves isto. Sí. E aparte ten tecido diferente por dentro que por fora. Entonces queda súper Pero é bonito. reversible, non? Non é reversible, Pero se bueno, se mira si por ve, dentro, claro, ese detalle de que vai bonita. forrada nun tecido distinto. Isto lávalo e en 3 ou 4 días está seca. En 3 ou 4 horas. Eso seca volando. Seca rápido. Sí. A coralina, ao final, ao non ter algodón, Pois iso é importante Pero que tamén, non sei o que é coralina. Que é coralina? Xa sei que é isto, pero... Que é suave, que así É moi suave, gustosiño. como É amoroso. Como un Sí, oso un de peliño, peluche. sí. Vale. Ten así como Pois peluxe. a mí xa me convenceu o tecido e sobre todo o da bata con capucha. Iso me gusta. E aparte que había unha que iba a xogo co pixama, que podemos ir conxuntadiñas por dentro e por fora, así que xa saben, para este Nadal. Ana Arbés, moitísimas grazas. Gracias a ás vos, que medias. teñades boa tarde. Moitas grazas. Ben de contado, imos recibir o noso abogado Luís Pena a ver se lle podemos axudar a Isabel, esa boa de Moaña que loita... Campa sobre campa e sobre campa unha acesa pola ventá verás o neno no berce Belén, campas de Belén que os anxiños tocan que no vas traedes Recollido teu rabaño, a donde vas, pastorciño? Vou levar ao portal requeixo, manteiga e viño. Belén, campas de Belén, que os anxiños tocan que no vas traedes campa sobre campa. Se aplaude,
Alguén ten que poñer fin a este drama. A este drama, mira este. A ver, sodes maravillosos, pero non... Que digo ao público, non nos chamaron polo caño. Vamos a ver, letrado, non vai haber detidos? No, hoxe non. Non, pero temos que facer unha demanda contra os que nos meteron aquí en este fregado. Tamén, vai preparando demanda, compañero. Forte aplauso para Afonso Tellado e para Luis Pena, que sempre se apuntan a todo. Para falar de cousas serias, outras non tan serias, e para cantar panxoliñas. Uns grandes, sí, señor. Boas festas, Boas festas. Venga, fuera, magnates. Luis non quere saber nada do test. Seguimos con panxoliñas, está agarrando por nos Raquel Atanes. Vinde para aquí este éxito asegurado, porque cada vez que soa unha nova oportunidade para repartir por Galicia adiante a mellor cesta de Nadal de toda a comunidade. Como lle fixemos isto a Luis Pena, pobre? Me encántame que se apunte. Mira, está o público recibíndoos con ovacións. O meu xamón erecto, non